Portosín degustou o produto do mar na segunda parada da campaña Tapeando polo Mar. O chef Nel Parada cociñou un dos produtos estrela deste porto sonense, a anchoa. Hai 2 semanas comezou a desenvolverse a ruta de Pobra a Portosín Tapeando polo Mar, pensada para enxalzar e poñer en valor o produto do mar nestas localidades e tamén en Ribeira. Esta fin de semana bebiuse a segunda parada desta campaña patrocinada pola Consellería do Mar. Nela participou a directora xeral de Pesca, Patricia García, que non faltou a preparación que fixo o chef Nel Parada en Portosín. Agradecer tamén a Nel, do Nordestada, que é un honor que nos fixeron unha demostración do noso peixe azul de Portosín, que como estamos en campaña de anchoa, que é fundamental promocionarla. Hai mil maneiras de facer o peixe, sobre todo este peixe azul, en todos os seus momentos culinarios son exquisitos e sobre todo son moi favorecen moito para a saúde. Agradecer á Xunta de Galicia que con estes eventos fanos que promocionar o noso peixe de cercanía, tanto hoxe en día daqui do Concello de Porto do Son como tamén de toda Galicia. Destacou a exquisitez do produto e definiu de fundamental consumir este peixe como mínimo 2 veces a semana. Por iso destacou a necesidade de dar a coñecer os seus beneficios. Portosín foi desde fai 100 anos que temos de cofradía o precursor de que sea hoxe en día Portosín. É dicir, os patróns antigos foron que pouco a pouco fixeran que ter este precioso pueblo que temos. A directora xeral de Pesca, Patricia García, puxo en valor o produto do mar na súa primeira visita a Portosín. Na Xunta de Galicia, na Consellería do Mar, sabemos, estamos convencidos de que os produtos do mar de Galicia son os millores que hai, pero queremos que todos os saiban e por iso invertimos unha parte moi importante dos recursos que temos na promoción dos produtos do mar a través da participación das empresas en feiras de carácter nacional, internacional, da asignatura de convenios con entidades representativas que tamén realizan actividades promocionais e tamén do apoio a eventos como este que hoy celebran en Portosín. E agradeceu a implicación dos organizadores de Tapeando polo Mar e de todas as persoas que colaboran nesta campaña. Iniciativa que xurdiu da Unión dos Empresarios da Pobra, da Confraría de Portosín e da Hostalería de Ribeira. A Xunta de Galicia nos patrocina o produto, nos compramos aos nosos socios e dámosllos aos hosteleros para que o poñan de tapa e promocionamos o produto este tan bo que temos en Galicia. Temos que empezar a tomar máis peixe nas escuelas e nos bares tamén, non só as cañas. O alcalde de Porto do Son, Luis Oujo, afirmou que o nome da campaña engloba a súa idea. Porque non só é o produto final, senón todo o que é a cadena alimenticia. Desde que os nosos patróns, armadores, mariñeiros salen a buscar ese peixe, ese marisco, chega aquí ás nosas lonxas e as nosas cofradías, pois eu creo que a mellor maneira de promocionar este produto é traendo hacia a hostelería. Eu creo que esta iniciativa, ademais que ahora estuvemos degustando parte do que aquí Nel nos está facendo, é excelente calidad. Grazas a esta colaboración, preto de medio centenar de locais hostaleiros de Pobra, Portosín e Ribeira están a ofrecer diferentes tapas elaboradas con mexillón, atún e anchoa. De Pobra a Portosín Tapeando polo Mar rematará a fin de semana do 6 e 7 de xuño e terá o seu acto central en Ribeira.